Vamos ao Concello da Peroxa, pero antes, Rocío Moreiras Pavón, voceira do Grupo Socialista no Concello da Peroxa. Saúdos, moi bo día, Rocío, bo día. Hola, bons días. Moitísimas grazas por atendernos, Rocío. Moitas grazas. Nada, gracias a vos. Bueno, señora portavoz, voceira socialista en ese Concello, vostedes critican o Concello porque non ten orzamento 2025, nin tamén, pese a ter maioría absoluta. Que valoración nos pode facer? Pois bueno, para nós xa non é unha novidade que no Concello non teñamos os orzamentos a día de hoxe. Pois eso, a pesar de ter a maioría absoluta, pois nunca son quen de presentar os orzamentos en prazo, e moito menos de leválos a pleno antes do remate do ano anterior. Normalmente preséntanos sempre no mes de maio ou de xuño, e bueno, ten pasado xa, por exemplo, no 2023, que non os presentaron, sin darse conta, pois eso, de que son moi importantes, tanto para entidades deportivas, sociais e culturais, como incluso pois para os propios empregados do Concello, pois que, claro, onde se recollen incrementos salariais, etcétera. Pero, bueno, non son quen de quitalos en plazo, pois sempre estamos na mesma pelexa. Que precisa o Concello da Peroxa? Porque a nivel de servizos, vostedes denuncian que non son que son deficientes, non? Que son escasos. Sí, claro, a ver, en servizos sociais te refires ou... Sí, non, en outros servizos, porque despois, se quere, podemos entrar... Na vivenda, por exemplo, pois sí, a xente ten dificultades de acceso á vivenda. Ben, é certo que se teñen construído vivendas de protección oficial e de outro réxime na contorna do Concello, pero, bueno, sempre se deixan ao marxe as aldeas, non? No ano 2011, os concelleiros socialistas xa levamos ao pleno a iniciativa de crear un censo municipal de vivendas, baleiras, para poder alugar ou incluso comprar por parte de xente que estivera interesada en fixar o seu fogar na Peroxa. E foi rexeitada polo grupo de goberno. Isto foi unha iniciativa pois para que as aldeas non queden baleiras, non? Que é, pois, si se construe o que é no entorno do Concello, pero moita da xente que compra, pois, sae das aldeas e quedan baleiras. Despois, bueno, outro tema tamén importante, pois sería nas aldeas tamén, pois, a parte da humanización, que é unha palabra que dentro do grupo de goberno descoñecen totalmente, non temos ningún pobo humanizado, cando se arranxa unha estrada, unha carretera, pois aquí é o de sempre, chapapote, grava, o sea, parece que estamos, non sei, no paleolítico ou no neolítico, ou xa non sei como chamarlle. Entonces, bueno, a xente que pode, pois, marcha dos povos. Apáganselle luces, das farolas públicas, moitos non teñen saneamento, hai parroquias enteiras que ningún pobo ten saneamento, é obrigatorio dende fai moitos anos, non? El leva 46 anos no goberno e debería estas necesidades básicas dos veciños telas atendidas. Rocío Moreiras Pavón, voceira socialista no Concello da Peroxa. Ahora entramos, se quere, en eses servicios sociais. Servicios sociais, que carencias hai? Ou cales son as grandes prioridades? Carencias e as prioridades. Sí. A ver, a poboación do Concello está moi envellecida e hai que intentar pois conservar un servizo moi importante que temos dentro do Concello, que é a axuda no fogar, pero hai que reforzalo, non? Con outros servizos, como pode ser o comedor na casa, e algún outro que faga a vida máis doada aos nosos veciños, non? A ver, a axuda ao fogar está moi ben, pero tamén ten carencias no tocante pois o número de persoas que traballan. A veces se algunha está de baixa ou que sexa, pois non se consigue ter unha sustituta, e bueno, o que non queremos tamén é que a xente perda ese servizo. E bueno, dende o grupo municipal tamén insistimos no tema das residencias de maiores. Agora parece ser que vai adiante unha que se está proxectando nos Peares, que xa fai anos intentara levar a cabo e que non fora posible. Agora sí parece, pero non como a nos gustaría, non? Xa que a adxudicación será de construción e de concesión por 40 anos.
E durante eses 40 anos a empresa privada pois non pagará ningún só céntimo ao Concello, non? A pesar de que os terreos son municipais. Decir que, bueno, que esta obra subvencionase pola Xunta, pola Diputación de Ourense, e, bueno, o único positivo que llevemos pois sería ter un novo servicio nunha zona abandonada polo noso alcalde, que tamén é presidente do Consorcio dos Peares, e, por suposto, polos postos de traballo e pola dinamización pois que isto acarreará os negocios da zona, sobre todo pois a farmacia. Sí, porque Rocío Moreiras Pavón, vostedes dicen que hai outras carencias, por exemplo, en actividades culturais, e despois tamén díganos que propoñen vostedes, pero vostedes tamén dicen que hai outras carencias, actividades culturais. Sí, a ver, o noso Concello precisa, dende fai tempo, pois, dinamización tanto social como cultural. Tanto nenos pequenos como maiores, pois necesitan eventos nos que relacionarse, participar, compartir experiencias. E, bueno, un pouco o Concello, pois vive a marxe deso, non? Temos un auditorio que permanece pechado prácticamente todo o ano. Hai, ao mellor, algunha actuación no Nadal, que veñen sendo sempre as mesmas, e bueno, despois, ao mellor, pois, 2 ou 3 máis ao longo do ano, pero vamos, que é un local divino, por chamarlle así, que está moi ben acondicionado, e que se presta para facer, pois, calquera tipo de actividade, dende cine, teatro, actuacións musicais, de maxia, bueno, non sei, un pouco de todo, non? Que poderíamos, pois, ter. E despois, no tocante as parroquias e as aldeas, pois dicir que non hai nada máis que as festas parroquiais que organiza, pois, as comisións de festas, non? De cada zona. Entón, bueno, é un pouco tamén levar pois actividades culturais ao resto das parroquias, onde hai xente que ao mellor non se pode desplazar ata Peroxa cando hai algo, bueno, un pouquiño de todo, para todos. O sea, porque, que propoñen vostedes, así, a bote pronto, Rocío Moreiras Pavón? Para dinamizar ese tipo de actividades? Sí. Home, pois hai moitas cosas que se poden facer, se che dicen antes, que si películas no auditorio, proxeccións de cine, de teatro, concertos, pois o mellor por temáticas, pois este mes, eu que sei, música tradicional. Para outro mes, traer varias actuacións ao longo do mes, sábados, domingos, non sei, para que a xente tamén non se teña que desplazar pois ata Ourense, se quere pois ver unha peli, se quere ir a un concerto. Un pouco nese sentido, non? Xa. Alguna cosilla máis, Rocío Moreiras Pavón, como voceira socialista no Concello da Peroxa? Alguna cosilla máis? Bueno, pois nada, decir que aquí seguiremos traballando e loitando por toda a xente que nos dá pois o seu voto, e polos que non tamén, para que un día, pois, a ver se son capaces de abrir os ollos, de cambiar, de dar ese paso para o cambio que a Peroxa necesita. Pois, e nada máis. Pois hasta a próxima, Rocío Moreiras Pavón, que teña vostede boa xornada como voceira socialista no Concello da Peroxa. Grazas e bo día. Igualmente. Grazas, saúdos, chao.